Ola, en Atlántico TV hoxe nos desplazamos ata a Sala Apóstrofe para estar con unha viguesa na diáspora que volveu a Vigo cargada de obra. Vanessa Álvarez, hola, que tal? Hola, Ana, moi ben, moi contenta de estar aquí. Bueno, contanos, entre os múltiples proxectos que tendes estas vacacións, unha delas é esta exposición, non? Na Sala Apóstrofe. Pois sí, a idea é, no último ano tiven dúas exposicións en Nova York, unha en Nacións Unidas e outra nunha galería de Brooklyn, e tiña de verdade moitas ganas de expoñer na miña cidade, en Vigo. Entón falei coa Sala Apóstrofe, con Sara e con Álvaro, moi amables como son eles, pois ofreceronme o espacio para poder ter esta exposición durante o mes de xullo aquí. O sea, que Vigo, a nivel de Nova York, que da ONU, e bueno, e máis todavía. Bueno, moita desta obra está analizada en Nova York e notase na temática. Sí, de feito, este primeiro tramo da exposición é unha obra que estou facendo en papel, é do ultimísimo que estou facendo, e chamanse Cartas de amor a Nova York. Porque sí que me apetecía un pouco pois traer a paisaxe de Nova York aquí. Cando pinto ali sempre me dicen que as cores e as formas pois lembran, non? A Europa, a Galicia e a Vigo, entón dixen, pois vou facer, neste caso, o contrario, traer un pouquiño de Nova York a Vigo, sí. Bueno, es un figurativo, unha estación figurativa, ¿no? Pero moi identificable, moi a manchas de cos, moi seguindo o teu estilo. De feito, eu creo que esta primeira parte de obra que é en papel é a que é máis figurativa, entendible de todas, non? No resto, que xa iredes vendo pouquiño a pouco, sí que voume indo cada vez a unha abstracción máis dura, sí. E como influiu a túa estadía en Nova York, que xa levades bastantes anos, a hora de crear, a hora de pintar? Pois eu creo, primeiro, que influe sobre todo a miña relación coa arte, pois as dúas vertentes que teño, non? A mural e a práctica de estudio. Con mural son máis figurativa, uso moitas palabras, non? Pero coa práctica de estudio sí que evolucionei a esta abstracción, pois a un xogo, a moita uso do cor, e xusto a outra forma de expresión, claro, máis a xugar máis. Sí. Tamén de Nova York trouxeches estes formatos diferentes, non? Sí. Bandeirolas. Son bandeiras, sí, eu chamolle bandeiras e de esas obras ven un pouco o título da expo, Estados flotantes, porque ven un pouco, sí, de toda esta sensación que temos os inmigrantes, non? De que bandeira, como sería se estiveran nas miñas mans deseñar unha bandeira, ou con que me sinto identificado, como cambia a relación que temos un galego, ou un español, ou un americano ca súa bandeira. Bueno, ven un pouco por aí, de aí eso, estados flotantes, e tamén, pois, estado como ese lugar que habitas, non? Sí. E como cambiou a túa bandeira? Como é agora a túa bandeira? Bueno, eu sinto moito, e sempre senti moito a miña bandeira galega, pero a sinto máis todavía. E sí que ven un pouco, atrévome a dicilo sen problemas, un pouco traballar coas bandeiras, ven pois con ese encontronazo de que, por exemplo, moitos galegos, aínda que eu síntome española tamén, pero que como que a bandeira española moitas veces non nos sentimos, bueno, pois porque certos partidos apropiáronse máis desa bandeira, entonces eu cando cheguei a Estados Unidos sentín moita envexa sana do gustazo que lles dá ir, non? Coa súa bandeira por diante, que insisto, eu coa galega dame moito gusto tamén. E, bueno, puxenme a xugar un pouco, a documentarme, pois a deseñar estas bandeiras, pois que se o mundo fose coa estética de Vanessa Álvarez, serían máis así, pois con outros símbolos, con outras cores, non? E romperían un pouco pois toda esa historia que nos identifica, pero creo que tamén nos, non sei, a veces ábrenos, pero ás veces non, péchanos, non? Entón vai por aí o discurso desos estados flotantes. Bueno, e para completar un pouco esta exposición, hai soporte de madeira, non? Feito aquí en Vigo. Sí, porque ali no meu estudio en Art on the Up, que ademais agora Ana teño un estudio con a asociación sen ánimo de lucro, pero no centro de Manhattan, en Park Avenue, ali estou traballando en acrílico sobre madeira. Pero claro,
por se non o saben os que están vendo, o envío de obra é algo moi caro moitas veces, así que si viña encargada coas obras en Polita, que é un tipo de lienzo moi especial no que están as bandeiras, en papel, pero a obra en madeira a fixen aquí. Sí. E que diferencia atopas? Que diálogo teñen entre as obras feitas ao outro lado do océano? Bueno, por suposto, está a estética, está a cor, e no caso das obras en madeira, quixen facer un tríptico que chamei costa este, distancia e costa oeste, é un pouco o diálogo, non? Entre esa costa este, a que chamo a de Nova York, a distancia que hai entre as dúas, e a oeste, pois que Vigo, non? Que Vigo. Así que dentro desta abstracción, a ver se podedes ver un pouco O sea, a simboloxía da que falo polo un medio. pouco o teu éxodo, o último que tes vivido, non? Pois se ve aquí reflectido na tua obra. Sí. Bueno, como foi para a tua carreira, o sea, para reivindicarte como artista, ter marchado? Foi necesario? Eu creo que sí que foi necesario, porque aínda que adoro Vigo e teño moita sorte, sempre pinto aquí en Vigo Cidade de Cor, sempre argallamos cousas como esta exposición para seguir estando en contacto coa terriña. Claro, o vivir en Nova York o que me dá é que pode ser o meu traballo de 8 horas alí é ser artista. Pintando murais, pintando obra de estudio, a venta, os curadores, é todo moi distinto, é outro ritmo, claro. Eu creo que se vivira en Vigo, por suposto, seguiría creando, pero que fose o 100% do meu salario solo arte, pois estaría moitísimo máis complicado. Digo con mágoa, pero é unha realidade, claro. E te volveremos a ver por aquí definitivamente ou seguiremos así? Por agora estamos moi a gusto ali. Sei que coas noticias políticas costa un pouco entender, pero bueno, Nova York eu sempre conto, é unha burbulla dentro de Estados Unidos. Temos este novo maravilloso alcalde que se chama Mandani e todos nos sentimos moi seguras e seguros con el, e pola agora nos vemos ali. Pero bueno, as cousas poden cambiar moi rápido. Por agora non se sinta ameaza de Trump, entón. Por suposto que se sinte, pero Nova York, que é unha burbulla, é resiliente, ten un alcalde increíble que está loitando moito polos neoyorquinos, entón, sí que en Nova York agora mesmo, bueno, é claro, co Mundial, coa victoria dos Knicks, co mes do orgullo que acaba de ser, sí que hai como un optimismo na cidade, pero por suposto non deixando de lado o que está pasando, claro. Moi ben, Vanessa, pois nada, que disfrutes deste mes e pico aquí e seguiremos en contacto. Sí, e nada, todos convidados a vir, hoxe é a inauguración, pero estará todo o mes de xullo a exposición, entón, por favor, non vos la perdades. Aquí estaremos. Gracias.